dar logo conta dos acordos adotados en xunta de goberno deste 14 de xullo e logo poñome a vosso dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou calquer pregunta que poda haber de ámbito local, nacional e internacional. Os primeiros puntos da orde do día, como podes ver nos resumos, teñen que ver con moitas concesións de licencias dentro do ámbito de espazos cidadáns. Temos unha licencia para a construción dunha vivenda unifamiliar no campo da Baixo en Amio, unha licencia para a construción dun edificio destinado a 22 vivendas na rúa Manuel Beiras, unha solicitud de licencia para obras de rehabilitación e reestructuración dunha vivenda na rúa do Pombal, número 31, e tamén licencia para a instalación dunha piscina no lugar dos Vilares, licencia tamén para unha reforma de baixo comercial que vai ser destinado a vivenda na rúa Ulla, número 26, e con isto remataríamos un pouco todo o que é concesión de licencias. Apróbase tamén as bases que presentou onte Jorge en rolda de prensa para a creación dunha bolsa municipal de vivendas disponibles en alugueiro e todo o que ten que ver ca convocatoria de incorporación. Hai unha proposta do concelleiro delegado de Medio Ambiente e Convivencia relativa a exixencia de responsabilidades ao que era, por aquel entón, adxudicatario do contrato de asistencia xurídica do Concello da corporación por presuntos incumplimentos parciais das súas obrigas. Eso ten que ver co proceso de Setisa Parque e do AL, unha sentencia que non foi recurrida, a pesar de que había orden por escrito de que fora recurrida e non foi recurrida, e o que se fai unha proposta de sanción para o cal se inicia o expediente de 22.500 euros para o que por aquel entón eran os abogados que levaban de maneira externalizada a asistencia xurídica do Concello. Do punto 8 ao punto 75 son todas as bonificacións e as exencións fiscais que veñen de maneira regular ás xuntas de goberno. No punto 76 apróbanse as bases da convocatoria do que xa é a 10ª edición dos Premios Educa Compostela, que premian ao longo do conxunto do país aqueles proxectos de innovación educativa que son salientables, con uns premios de 2.700 euros e que están organizados en colaboración con Nova Escola Galega. Hai a cesión do Estadio de San Lázaro e o campo de adestramento a favor da Sociedade Deportiva Compostela durante a tempada 2017-2018, que comenzará despois do verán. A pretemporada xa comeza agora neste mes de xullo. Hai tamén a sinatura do convenio entre o Concello e a Federación Galega de Judo por 6.000 euros que figuran nos orzamentos como unha subvención nominativa. Hai a proposta de adxudicación do servicio de diseño, produción, montaxe e realización dos espectáculos nocturnos das festas do Apóstolo 2017 da cidade e unha adxudicación á empresa Acciona por 217.000 euros. Sí, por 217.000 euros. Sabedes que é unha cantidade que é aportada casi íntegramente polo consorcio da cidade, que Acciona ten realizado o que é o espectáculo pirotécnico e audiovisual das festas do Apóstolo noutros anos, non concretamente o ano pasado, e que en principio dentro das novedades que serán presentadas en rolda de prensa dentro dunhos días vai tamén que o espectáculo audiovisual vai a replicar durante 2 días na Praza do Obradoiro como novidade a maiores. Non están todavía fixados os días, pero o comunicaremos na propia rolda de prensa. Hai unha aprobación dun recoñecemento extrajudicial de crédito do que ven sendo o servicio que presta a empresa Arastibarca na xestión dos centros socioculturais. En este caso recoñécense as mensualidades de abril e maio deste ano para abonalas por prestación de servicio por unha cantidad de 159.000 euros. Informarvos tamén que o recurso presentado por Arastibarca contra o que foi os pliegos para regularizar a prestación do servicio en centros socioculturais e que mantiña
paralizado o que era o proceso de licitación foi denegado en Madrid e que, polo tanto, podemos continuar co que a tramitación, basicamente, o Tribunal Administrativo recoñece que o proceder do Concello está xustificado e que responde a unha situación anómala do que foi un incremento injustificado de persoal a subrogar e do que tivo que ver cas cesións e cas sentencias por cesión ilegal de traballadores que lle supuxeron ao Concello, no caso dos centros socioculturais, uns custos de máis de 800.000 euros, a maiores do feito de que xa dende hai tempo algunha outra demanda tramitada polos traballadores actuais da concesionaria. Con esa boa nova que tivemos onte, podemos, de alguma maneira, proseguir co que sería o proceso de licitación para centros socioculturais. Apróbanse dous proxectos modificativos de crédito que terán que ser debatidos no pleno municipal, que é o órgano competente, que únicamente se fai a aprobación inicial do número 82, unha aprobación de modificativos de créditos fundamentalmente para incorporar dos coches eléctricos que foran cedidos durante un período dun ano ao Concello o que é patrimonio municipal do parque móvil, para o programa de carpas para asociacións veciñais para a celebración de eventos nas festas e para a compra dunha aplicación informática, polas cantidades que figuran no resumo. O segundo é tamén un modificativo de crédito que o que busca, de alguna maneira, por simplificalo, é uniformizar o que figuraba nos orzamentos como proposta e o que acabou sendo o Plan Único da Diputación na súa totalidade de todos os proxectos e adecuar o que era a previsión inicial do que ao final foron todas as obras que entraron nese Plan Único de Aprobación que se vai a comenzar a executar ao longo deste ano e que é o único plan que se dirixe a obras no Concello de Santiago, en comparación con outros anos que había varios plans, o POS e outro tipo de líneas de axuda. Hai logo todos os puntos de dación de conta que xa foron aquí presentados, tanto a liquidación do orzamento como da asignatura de diversos convenios de carácter social. E logo hai dentro das vías de urxencia un recoñecemento extrajudicial, un recoñecemento de obrigas. O recoñecemento de obrigas é abonar unha débeda que temos ca comunidade de propietarios onde estaba ubicada a anterior Emuvisa, que non figuraba orzamentada, e onde se vai a inaugurar a Casa da Muller, que está a piques de rematar o que é a actuación. Tiñamos unha débeda de 2.096 euros da comunidade de propietarios e tamén dunha aplicación de Triver Plus por 6.000 euros. Recoñécese e tamén se levanta o recoñecemento extrajudicial do que son facturas pendientes do contrato da luz que nunca estivo regularizado no Concello e que xa hai uns meses que se regularizou, de mensualidades atrasadas e aínda seguirán chegando do contrato da luz que, como sabedes, nunca foi licitado até hai pouco, por unha cantidade superior a 600.000 euros. E isto é todo do que son os acordos ordinarios e extraordinarios. Se hai algunha aclaración de isto ou outras cuestións, estou vos a dispor. Respecto ao recurso denegado de Astibarca, non sei se lle afectan nos tempos aos plegos que se están traballando actualmente. Bueno, afectoulle na paralización porque paralizou a licitación mentras a propia empresa que presta o servicio presentou o recurso dentro do que sería este tribunal administrativo, non? Entón paralizou porque levamos para a resolución deste recurso polo menos 2 meses, co cal a licitación quedou eventualmente paralizada. Agora co anuncio de que se lle dá razón ao Concello podemos continuar co que é a licitación, non? E incluso se lle dá razón incluso no fondo da cuestión, non? Todo o que fixemos con estes pliegos tiña que ver unha situación anómala, con a xeración dunha rede, tamén con moitas sentencias por cesión ilegal de traballadores e con un custo ás arcas municipais importante. E, polo tanto, estamos satisfeitos de que non se atende o recurso da actual empresa que é concesionaria e que se poda seguir a licitación, pero o retraso xa provocou. Agora, en teoría, se debería desbloquear e se debería seguir ca contratación.
Pois, a verdade é que non sei, non son... Acciona, eu entendo que é unha multinacional, non? De todas maneiras, non... Nos procesos de licitación son procesos abertos e eu a verdade é que das empresas que van ás licitacións municipais últimamente non miro o patriotismo empresarial, porque sabedes que hai libre competencia e vivimos nun sistema neoliberal e aquí acude todo o mundo. A maior parte das empresas que prestan servicios para os concellos forman parte agora de grandes empresas multinacionais e que prestan servicios nas licitadoras para todos os concellos. Pero creo que non, creo que unha multinacional Acciona. Respecto a estes números de apóstolo, ainda que estamos sentados na roda de prensa, non sei se nos podan falar algo da súa filosofía, como se va na liña de anos anteriores. A ver, simplificando moito, porque non teño os detalles, non estive na licitación ni na adxudicación do que foi a proposta da mesa no seu momento. Acciona ten xa prestado os servicios dos fogos durante moitos anos. O ano pasado non, foi outra empresa valenciana. O ano pasado houve un enfoque máis destinado ao que podía ser a carga pirotécnica e menos ao que era o espectáculo audiovisual. É certo que os modelos de Acciona se caracterizan por equilibrar ámbalas, non? A carga pirotécnica e o espectáculo audiovisual. Iso ten pros e ten contras. Os pros que o espectáculo enriquecese máis e incluso no que é a transmisión televisiva na imaxe da cidade gaña moito máis un equilibrio dos dous conceptos. As contras é que moita xente non pode acceder á praza ese día e o que observan non é o espectáculo audiovisual, salvo que este vendo pola televisión, senón é únicamente a carga pirotécnica. Por eso tamén se meteu como millora o feito de que o espectáculo audiovisual se pudera replicar dúas veces fora dese día na praza, a maiores dos propios espectáculos de fogos do 24 e do 31. E é un pouco a filosofía. Contemplará tamén un percorrido histórico no espectáculo audiovisual que se irá xa a séculos XVI, XVII, XVIII, vencellaos tamén a tradición das festas e logo, faremos, non sei se ao longo do día 20, cando presentaremos en rol de prensa os 21, os propios fogos, e aí vos perderemos dar máis detalle, pero eu supoño que será un pouco de menos pólvora que o ano pasado e máis equilibrio e aí, como todo, habrá para gustos colores. Entón, os fogos serán o día propio do 24 e o 31. No 31 de peche sempre son o 24, que é o gran día, e logo é o 31, que é o peche de festas. E logo a maiores, o espectáculo audiovisual do 24 replicarase en 2 días que está por determinar ao longo das festas. E será anunciado na rolda de prensa do 21. Eu quería saber como van os trámites para cambiarlle o nome ao aeroporto, porque estaban un pouco esquecidos. Non están esquecidos, que va. É dicir, é certo que a AENA nos contestou hai 2 ou 3 semanas ratificándose de que non vai asumir os custos e dirixindo as responsabilidades tanto a administración local polo acordo por unanimidade como o goberno galego polo acordo por unanimidade que houve tamén no Parlamento e estamos buscando a vía de como se vai a aplicar, se facendo unha aportación de cada administración ou incluso a posibilidade de empregar lugares de concertación das administracións, como pode ser o consorcio, onde todos, por decirlo de alguma maneira, aportamos económicamente para poder dotar o aeroporto a nome, pero ao longo deste ano dotarase, vais a dotar. A partida creo que moves entre 40 e 50.000 euros. A propia comunicación da ENA fala da necesidade de que entre as dúas administracións nos poñamos de acordo. Se ten falado previamente tanto co Consello de Cultura como co presidente da Xunta. E estáse a traballar no calendario de eventos conmemorativos de Rosalía e da estatua de Rosalía na cidade, conjuntamente con Diputación e outros organismos a maiores para despois do Brán, e eu creo que ese sería un bom momento xa para ter toda a sinaléctica, non? A ver se podemos tramitala ao longo do Brán, pero vai ser ao longo deste ano, vai a poñer. Mañá celebrase o plenario de Marea. Vostede teme que a división pase factura?
como sabedes, o meu compromiso co Espazo da Marea leva sendo un compromiso inquebrantable ao longo destes 5 anos e vai non seguir sendo, e ca construción dese espazo. E en ese sentido, a miña posición ao longo destas semanas, como xa anunciei na rolda de prensa a semana pasada, foi unha posición de intentar administrar os meus silencios. Ás veces un di máis polo que non di que polo que di. E eu, por unha vez, optei por unha cuestión de responsabilidade por administrar silencios, non? Eso sí, a miña posición na construción do espacio é unha posición absolutamente innegociable, ou vai seguir sendo a partir do sábado, porque vai máis alá das citas electorais, porque entendo que é un espazo natural que pode ser hexemónico no país e eu vou estar aí na cuestión dese espazo como levo nel dende o 2012. Dito isto, xa o dixen a semana pasada, estou nunha posición de administrar silencios moi zen, porque creo que é unha posición de máxima responsabilidade e creo que nestes momentos é positivo para o espazo. Sempre intento facer dentro do meu rol o que entendo que é máis positivo para o espazo. Evidentemente, a miña posición política é coñecida e pública dende hai moito tempo, non? Incluso a dos meus compañeros e compañeras. Cree que Villares afronta este escenario coa posibilidade un pouco tocado despois das críticas? Non vou facer valoracións ao respecto. Sei que vos tedes que preguntarme, pero é dicir, o perfil que levo mantendo, ademais de que xa non exerzo de voceiro nestes momentos de ninguna das organizacións, nin da propia dirección, máis alá do capital simbólico, é dicir, é o que xustifica que manteña este perfil, é consciente. É dicir, o único que vos podo decir é que eu levo 5 anos traballando no espacio da construción do que se chamou Unidade Popular, que tivo diferentes nomes, que agora son as Mareas, e vou a seguir porque creo que é necesario para o país e creo que é a única ferramenta e a única maneira de vencer o Partido Popular. E seguirei hoxe venres 14, mañán sábado 15, o domingo 16, o 17, e nestes momentos, dentro dunha posición de moita responsabilidade, que é unha candidatura municipalista como é Compostela Aberta e no goberno da capital do país, que non é menor. É unha portavocía por aí, Xa sabedes que xa me teño posicionado ao respecto e eu podemos entrar no xogo de que vos preguntades se eu digo que administro silencios, pero non vou a decir máis que iso, por respecto a Elena Pita, que agradece dentro do ámbito local. Bueno, chicos, pois empezan as festas, estáis convidados, o pregón, os concertos, vai facer moi bo tempo, vai haber concertos,